Usámoslo os 365 días do ano, os 7 días da semana e as 24 horas do día, non só o 17 de maio. Insistimos no uso da lingua porque é a nosa, a de todos e todas as galegas, e queremos que viva e vivir nela, porque é a existencia de Galiza e porque existir é a nosa maior necesidade. Hai unanimidade en que os datos estadísticos sobre o uso do galego na xente máis nova supoñen un grave problema. Mentres, o goberno da Xunta, que debe a súa propia existencia á lingua galega, só mostra falsa preocupación ou realiza hipócritas declaracións sobre o noso idioma. A lingua galega non precisa propaganda, precisa accións concretas a favor dela, como a ser aprobadas únicamente aí de Zano, no Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, sobre as que só tivemos retrocesos. O galego precisa tamén dun goberno que deixe de lado as responsabilidades e as súas funcións que ten encomendadas, apoiando un amplo movemento que neste momento actúa en solitario todos os días. A Xunta de Galiza ten que defender a lingua non só porque é a súa obriga, mas tamén porque é o principal factor de cohesión social e de unidade, e porque ningún povo pode progresar de acordo co seu idioma. Outros gobernos, como as institucións locais, que deberían estar máis próximas ás sensibilidades e preocupacións dos cidadáns e cidadáns, onde tamén se poden aplicar as medidas contempladas no Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, para recuperar a nosa lingua en todos os espazos que nunca debemos perder e para restaurar o seu uso como lingua propia e oficial. Ainda así, son cada vez máis os que escriben a lingua galega, nomeadamente dos servizos externalizados ou privatizados. O futuro do galego o noso máis importante sinal de identidade colectiva. É unha demanda social, a da nosa existencia colectiva, que os gobernos deben ouvir e atender para actuar. A garantía de futuro do noso país é o galego. Somos galegos e actuamos como sociedade para telo o polo na rúa, nas escolas, nos parques, nos centros de traballo, nos medios de comunicación, na música, na literatura, na saúde, na justiza e na administración. Queremos galego e precisamos pazes adiables, non retroceder con os acordos, para reverter por fin un proceso de construcción lingüística que nos debilita e nos limita como país. Por iso, hoxe estamos nas plazas e rúas de Galiza, para dicir ben alto, queremos galego, queremos Galiza con futuro.